Ante unha hemorraxia nasal, debemos colocar a cabeza cara adiante, comprimir e taponar as fosas. Para calquera outra ferida, colocar un pano limpo e presionar. Para axudar a unha persoa que está convulsionando, suxéitalle a cabeza ata que ceda nas convulsións. Non introduzas nada na súa boca e non lle deas de comer nin de beber. Despois, colócao na posición lateral de seguridade, como se mostra no vídeo. Ante un atragamento, anima a persoa a tusir. Se non se soluciona, inquina a vítima cara adiante e co dorso da man dalle 5 golpes cara abaixo e adiante. De seguido, ponte por detrás, busca a fin das costelas e con puño pechado e outra man rodeando, apreta cara arriba 5 veces separadas por un segundo. Elimina os perigos, coida a túa seguridade e a da vítima. Pregúntalle como está e se non responde pide axuda, chama ao 112. Coloca a vítima en posición de reanimación. Pon o móvil co altofalante. Abre a vía colocando unha man sobre a fronte e coa outra tira do queixo cara arriba. Se a vítima non respira, inicia compresións torácicas a un ritmo de entre 100 e 120 pulsacións por minuto. Pode seguir o ritmo da Macarena.